para min, que non son practicante, para outras persoas sí, pero que vostede afirme aquí que imos mellor que antes, cando estamos vendo os datos da EPA que se acaban de publicar e imos para atrás, señora directora xeral, que vostede ten un problema e está mentindo a cidadanía deste país os ou dous, e non sabe ler os datos, pero a mí non me vai enganar. EPA, Galicia, ben destacado, en termos negativos en relación co período anterior, temos máis parados neste intre, temos menos ocupados e temos, non sei se o sabe, segundo día a propia EPA, 6.500 fogares máis, é dicir, 95.000 fogares que teñen a todos os seus membros en situación de desemprego, señora directora xeral. Que me está dicindo que vamos a máis? Vamos a peor, segundo os datos da EPA. Mentir é pecado para as persoas que señan cristiáns, practicantes ou musulmanas. Me dá exactamente igual. Señora directora xeral, me está falando, me parece moi ben que teña moito diálogo social, non o compartimos. Son pactos fallidos, e o digo así de claro, nesta comisión, pactos fallidos, para que quede ben claro que non compartimos nada do que se está asinando. E dígolle tamén, que xa non é obxecto desta interpelación, desta pregunta, xa foi debatido aquí, que respecto ao plan de garantía xuvenil, outro fracaso estrepitoso do Partido Popular. Fracaso que, ademais, me atrevo a dicir que non é, dende logo, defendible, salvo que vostedes, que o saben perfectamente, o modelo da garantía xuvenil vai dirixida a ese modelo absolutamente precario de xóvenes con unha extrema formación, as que, grazas ao Partido Popular, poden estar con un traballo a tempo destes precarios, pois, ata os 32 anos, señora directora xeral. Ese é o un modelo para as súas fillas ou os seus fillos? O meu non é que podan estar traballando co 75% percibindo 400 euros ou menos de 400 euros xente con unha extrema formación que sabe perfectamente a máis alá dos 30 anos. Ese non é o modelo, polo que neste país houve xente que perdeu a súa vida, señora directora xeral, e que publicándose isto hoxe nos diga aquí que imos mellor, de verdade, señora directora xeral, é mellor que miren o que están a facer. Insisto, o que están a facer. E segundo, é falso o que están dicindo. Tamén cos datos, sí, señora directora xeral. Mire, hai tres comunidades autónomas que pechan o exercicio 2014 destruindo emprego. Unha delas, en particular 2.200, é a galega, señora directora xeral. Perdemos peso no PIB e destruimos emprego, señora directora xeral. Cónteme a milonga que quera, con todo o respeto, pero que con estes datos saídos do forno, que nos diga que imos mellor, vostede, sinceramente, eu creo que, como decía miña nai, é lamentable, ou como decía un clásico, a existencia determina a conciencia. Eu creo que moita xente do Partido Popular tiña que traballar no alambre ou estar no paro sen prestación para mudar as políticas, porque o drama social que está incorporando no noso país é desolador. É desolador. Dóeme moito ter que dicir isto, pero estou certa que vostede non defendería para os seus fillos que traballaran nestas condicións ou que fuxan do noso país, señora directora xeral. Insisto, tres comunidades autónomas que rematan o exercicio 2014 destruindo emprego. E remato, señor presidente. E unha delas leva o marchamo de Partido Popular de Galicia, señora directora xeral. Non mintan, nin falseen os datos. E aquí está, fácil de velo, e negativo, en relación cos datos anteriores, señora directora xeral. Deixen de construir un relato que é falso, que non os cree ninguén, señora directora xeral, por favor, por non falar, insisto, da desprotección en termos de desemprego que tocará e xa tocou noutras ocasións. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias, señora Díaz. Turno de réplica, señora Díaz.